Que tal, saudos? A voz dos afectados pola 57 escoitouse hoxe no Congreso dos Deputados. De contado ampliamos, isto é Pontevedras 10. Comezamos. En Marea trasladou ao Congreso as demandas dos afectados polo segundo treito da 57, acompañados por veciños de Xeve, Bore e Verducido. Luís Rei e a parlamentaria Alexandra Fernández anunciaron que teñen presentado unha proposición non de lei para a paralización da infraestructura. Tamén rexistraron unha batería de preguntas sobre a afectación real de todo o trazado da autovía e solicitaron unha reunión co Ministerio para facer presión sobre este tema. E como digo, quedamos un pouco a esperas de que o Ministerio abra as portas e escoite a nosa posición, pero temos, como digo, unha proposición non de lei, varias preguntas realizadas e esa solicitude de reunión co Ministerio para tratar sobre a 57. Porque si se leva a cabo esta autoestrada, esta autovía en paralelo á autoestrada do Atlántico, que non é unha circunvalación de Pontevedra, porque, como sabedes, o primeiro tramo en construcción agora pasa a 7 kilómetros da cidade, significará un investimento de máis de 1.200 millóns de euros, cos cales se podería rescatar para o público e converter en gratuita a autoestrada do Atlántico. En Marea insiste en que a 57 é unha autovía cun trazado de 170 km que transcorrerá entre a Coruña e o Porriño en paralelo á autoestrada do Atlántico. Ademais de considerala un mal gasto, acusan ao Ministerio de Fomento de falta de transparencia, xa que están a realizar o proxecto por treitos para enmascarar as afectacións e o custo real da infraestructura completa. Marea Pontevedra pide ademais ao Concello que proporcione asesoramento técnico e cobertura xurídica aos veciños afectados, tanto para as alegacións como para posibles recursos contenciosos administrativos. O concelleiro de Novas Tecnoloxías presentou hoxe a Pontevédrate, que ofrecerá información dos distintos departamentos municipais, como servizos como o lixo ou auga. Tamén permite enlazar coa web do Concello a páxina de inscripción nas actividades municipais. As novas do Concello na palma da túa man. Baixo este lema presentouse esta mañá a aplicación Pontevédrate, unha ferramenta para acceder á información municipal e incluso realizar algún trámite, como a inscripción nas actividades promovidas polo Concello. Levamos, a verdade, un tempo traballando nesta aplicación, porque, sí que é certo que tiñamos claro que a administración, tal e como existía, tal e como se desenvolvía toda agora, era preciso que sufrise unha modernización. De feito, xa o vimos facendo nestes últimos anos coa implementación da sede electrónica, e agora tamén queríamos facelo con unha aplicación que servise para estar informado do que pasa. Xa se pode descargar para Android e dende o vindeiro luns estará disponible tamén para iOS. Os usuarios poderán filtrar as noticias e avisos por temáticas. As categorías polas que as temáticas polas que vai estar filtrados son cultura e festas, deporte, educación, igualdade, infraestruturas e mobilidade, normalización lingüística, obras, patrimonio e memoria histórica, e iles e xuventude. Tamén inclúe información práctica dos servizos municipais e acceso á web do Concello www.pontevedra.gal. Igualmente, ofrecerá información de outros centros de ensino, entidades deportivas ou asociacións que xestiona TOCAP, a empresa que desenvolveu a ferramenta. Durante o período de probas, Pontevédrate conseguiu máis de 400 suscriptores. Máis cousas, o candidato do PP á alcaldía avanzou esta mañá as súas propostas para o comercio local. Rafa Domínguez presentou un paquete de 7 medidas, entre as que destacou a baixada dos impostos. Outras estarían relacionadas coa mobilidade próxima e o financiamento. Aposta tamén pola creación dun banco de baixos e unha oficina do comerciante. O PP de Pontevedra explicou esta mañá as súas propostas para axudar o desenvolvemento e sustentabilidade do comercio local. Trátase de medidas agrupadas en 7 áreas, entre as que o voceiro popular destacou as impositivas. La primera, que es una medida un poco más genérica y que ya podéis conocer todas, serían las medidas impositivas. Las medidas que vamos a presentar próximamente y especificar, como son la bajada de impuestos para todos los pontevedreses, entendemos que el comercio local se va a beneficiar. Por lo tanto la bajada del IBI, que nosotros nos comprometemos a bajar, como la bajada de vehículos, del impuesto de vehículos de tracción mecánica,
se van a beneficiar non só os pontevedreses, sino el comercio local. Tamén propoñen actuar sobre a mobilidade próxima para achegar ao consumidor o comercio local. Para iso apostan pola implantación do transporte urbano e metropolitano, a creación e mellora de aparcadoiros disuasorios, descontos nos parkings da cidade ou o incremento do tempo de estacionamento. En segundo lugar, quiero decir que vamos a proponer un incremento del tiempo de aparcamiento de 15 a 30 minutos. Nos parece que 15 minutos es un tiempo absolutamente ineficiente, entendiendo que el modelo de aparcamiento por un corto espacio de tiempo puede ser muy benéfico. Entendemos que los 15 minutos nos parece absolutamente muy bajo para que alguien pueda acercarse al comercio local. A proposta tamén inclúe oferta de formación sobre temáticas como escaparatismo, contabilidade ou novas tecnoloxías e medidas de emprendemento e posicionamento digital. Estableceremos una línea de ayudas para innovación y digitalización del comercio de hasta 1.000 euros por empresa. Generaremos ayudas a la creación de tienda propia online, ayuda a la incorporación de plataformas de comercio electrónico, ayudas para el marketing digital y el posicionamiento digital, ayudas para la geolocalización de las empresas en el comercio local. Para a promoción propoñen continuar e mellorar o camiño emprendido polo Concello nesta materia. Cuando antes dije que el gobierno local no había hecho nada, debo decir que en lo que es promoción local o de zonas locales, sí que lo hizo en algunas calles con razonable éxito. Desde nuestro punto de vista, ese es un camino que no solo debe de mantenerse, sino que debe aumentarse en frecuencia y en estabilidad. Apostan ademais pola creación de axudas para a accesibilidade, modernización e reforma e a creación dun banco de baixos. Podemos y debemos ser intermediarios entre los propietarios de los bajos vacíos y los emprendedores. Y finalmente, convocatoria de ayudas a fondo perdido consistentes en el pago de un importe de un seguro que cubra eventuales impagos durante un periodo de 6 meses o eventuales daños producidos en el inmueble. A última das medidas sería a creación da Oficina do Comerciante para axudar cos trámites administrativos, reducir os tempos de agarda para obter licencias e informar sobre captación de fondos e subvencións. A 16ª edición de Stock Pontevedra xa está en marcha. A feira de oportunidades máis importante da cidade inaugurouse esta mañá e estará aberta ata este vindeiro domingo. O acto acudiron a directora xeral de Comercio e a concelleira de Promoción Económica, que aseguraron que este evento é unha actividade moi importante para o fomento do comercio local. Que é unha maneira máis de mobilizar a todo o comercio local para, poñer un escaparate de, digamos, a súa oferta que teñen ao longo de todo o ano. E o máis importante, ainda que esta é unha actividade de promoción, é lembrar esa importancia que ten o comercio de proximidade para facer cidade. Pontevedra hoxe é unha referencia porque apostamos polo comercio local, imos a seguir apostando polo comercio local con diferentes actividades que organizamos dende a área de promoción económica e promoción da cidade. Se vos fixades, a área que neste momento pois estou levando eu é promoción da cidade e chamase así precisamente porque fixemos cidade a través da promoción económica. Sol Vázquez e Anabel Gulías aproveitaron o acto de inauguración para visitar os 70 comerciantes que expoñen esta fin de semana as súas ofertas e oportunidades no recinto feiral. Ademais, amosáronse de acordo en que é necesario que todas as institucións aposten polo comercio local e tanto a Xunta como o Concello son conscientes de que os comerciantes teñen moitos retos por diante, entre eles adaptarse ás novas tendencias do mercado para seguir avanzando e mellorando. Volve o Stock Pontevedra, unha feira onde os comerciantes da cidade exporán a súa oferta de oportunidades. A organización agarda que o recinto feiral se ateigue de xente como a todos os anos. Nesta 16ª edición, o recinto feiral contará con total ocupación gracias a 70 empresas que expoñen dende hoxe ata o domingo as súas ofertas. Sábado e domingo non sei este ano o tempo que nos vai a fastidiar un pouco, pero se non, ben, eu penso que vai ser buena. Hai que ser positivo. Pois canto máis mellor, desde logo. Pero bueno, é importante sacar mercancía para fora a bo precio, polo menos o 50%, que é casi todo o que temos. E nada, boas ventas, sobre todo. Aquí solemos encontrar o que ás veces durante o ano os comercios non atopas, pero bueno, a ver,
esperemos que atopemos algo. É unha feira que abarca moito, como é moi céntrica, pois abarca moita xente, sempre ten moi boa publicidade, queremos probar a ver que tal este ano. Pues nada, esperamos como siempre, que siempre resulta, la verdad es que esta feria es de las pocas ferias de oportunidades que resultan bien y tenemos tienda en Piedras Blancas y sin embargo venimos siempre a la feria. Os comerciantes da cidade acoden á feira co obxectivo de liquidar os seus produtos ao mellor prezo e moitos repiten. Pois quitar esto das tiendas. Entonces, oye, este é un escape que nos ven ben para quitar mercancía. Menos a primeira edición vimos, levamos vindo todos os anos. Será a 16ª edición, 15 anos que levamos vindo aquí xa. Bueno, pois que veña moita xente a conocer o noso produto e que nos deixe enseñarlo na súa casa, que é onde se ve mellor, e, bueno, pois encantadas de estar aquí. Bueno, esta feira, nós temos vindo aquí desde que se fundou a feira e, a ver, ten sido unha boa feira. Vendemos moito, e, bueno, nós aquí somos moi conocidos, entonces vendemos moito. Traballamos ben, o sea que quedamos contentos cada vez que vimos. A feira, impulsada polo Centro Comercial Urbano Zona Monumental, recolle variedade de produtos de diferentes sectores, dende textil, peletería e calzado ata decoración e antigüidades. Pois nada, vendemos roupa, calzado, tanto de rapaz como adulto. Nada, estamos aquí a ver que tal será a feria. Sí, de momento, bueno, estamos buscando, pero bueno, hai varias cousas que gustan, estamos vendo. Despois igual levamos. De momento está nos gustando bastante. Os anos anteriores tamén había moita demanda e este ano está moi ben. Pois por ahora levo un vestido, pendientes, medias, unha camiseta, un pouquiño de todo. Para colaborar cos custes do evento, a entrada ten un prezo de 1,50 €. O horario de apertura da feira é de 11 da mañá ás 9 da noite. Na visita a Stock Pontevedra, Anabel Gulía respondeu ás declaracións realizadas onte polo presidente da Asociación de Jóvenes Empresarios sobre o comercio local. Dende AGE aseguraban que está a vivir o peor momento dos últimos anos en canto a vendas. Pontevedra é unha cidade de servicios, Pontevedra é unha cidade de comercio, é o modelo económico que temos, non? Apostamos pola hostelería, polo comercio local, polo comercio de proximidade. Bueno, entendemos que, obviamente, estructuralmente non vive o seu millor momento, pero creo que é algo que acontece en todas as cidades galegas, en todas as cidades do Estado español, incluso en Europa, non? Polo tanto, insisto, non sei de onde veñen os datos, dende logo nunca tivemos oportunidade de comentalos ou nunca nas reunións que tivemos pois amosaron esa preocupación, non? Eu entereime como a vos coa presentación do informe, bueno, pois é unha boa forma de enterarse, eu preferiría que fose a través dunha xuntanza. Pontevedra remitiu a planta que Sogama ten en Cerceda case 30.000 toneladas de refugallos durante o 2018. Trátase de máis dun 1,5% máis que hai 4 anos. O aumento está relacionado co incremento poboacional de Pontevedra e sitúase por debaixo da media galega. Na comunidade medrou case un 2%. No caso da provincia foi de preto un 3%. A cantante Eleni Foureira, que fora a segunda clasificada no Festival de Eurovisión, será estrela dos concertos que o Concello de Poio prepara para a edición deste ano da Festa do Mar. A cita será en Combarro entre os días 21 e 25 de agosto. A actuación da cantante chipriota será gratuita, aínda que a data está por confirmar. Así poñemos o punto final a este Pontevedras desde hoxe, tamén ao derradeiro desta semana. Segue a actualidade, xa o saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook, no Twitter e tamén na nosa canle de YouTube. Aquí estaremos de volta o vindeiro luns a partir das 9:30 con toda a información da nosa contorna. Pasen boa fin de semana.